A Mancomunidade Barbanza-Arousa avanza nun ambicioso plan de sustentabilidade que combina cultura, gastronomía e turismo, coa vista posta en facer do territorio un referente enogastronómico a nivel nacional. A Mancomunidade Barbanza-Arousa pon en marcha un paquete de obras e proxectos destinados a pôr en valor o patrimonio industrial e gastronómico da comarca. Entre as actuacións previstas destacan o Museo de Salgadura en Ribeira, o Museo da Conserva en Boiro e a digitalización do barrio dos Cataláns na Pobra do Caramiñal. Nestes meses tamén prevemos que licitemos as obras relativas a este plan de sustentabilidade, Viaxe a través dos sabores, que será o Museo da Salgadura en Ribeira, o Museo da Conserva en Boiro, será tamén a licitación da digitalización do barrio dos Cataláns na Pobra do Caramiñal. Unirémonos tamén, para complementar esta mobilidade sustentable, un carril bici na Pobra do Caramiñal, na zona de Cabío, incrementarase ese carril bici para apoiar tamén esta mobilidade sustentable. E esas serán, en principio, as obras que sairán estes meses. O proxecto, cun investimento de 1,5 millóns de euros, tamén incluirá a mellora da mobilidade sustentable, coa implicación dun carril bici na zona de Cabío e actuacións en Rianxo, como un centro enogastronómico no Museo do Mar, que prevese rematar a finais de maio. A finais de maio estará todo executado, todo o proxecto, todo o plan de sustentabilidade, que son 1,5 millón de euros, estará todo executado. O plan de sustentabilidade busca poñer en valor as raíces históricas de Salgadura e da conserva, promovendo os produtos locais, frescos e en conserva, en combinación cos viños da IXP do Barbanza e Iria. Queremos que a xente coñeza as raíces do que foi a salgadura, do que foi e é o que supón a conserva neste territorio e porque temos os produtos gastronómicos que temos, poñendo un valor, pois como sempre, os produtos frescos, os produtos en conserva, como facemos un pouquiño tamén coa ruta de tapas e con outros proxectos e, por suposto, todo isto maridado cos viños da IXP Terras do Barbanza e Iria. Queremos ser un destino gastronómico, enogastronómico de primeira orde a nivel nacional e, por suposto, ademais, é un tipo de turismo que nos axuda a desestacionalizar, porque ademais os estudios tamén nos indican que a enogastronomía é para todo o ano e ademais suele ser consumida tamén por un tipo de turismo que invirte e gasta máis no propio territorio. O proxecto inclúe tamén visitas guiadas ás conserveiras, unha acción de turismo industrial pensada para mostrar a singularidade do territorio e reforzar a identidade local. Que o tema do turismo industrial, que sería visitas a conserveiras, que tamén é outra das accións que se contemplan neste plan, que xa sería unha das últimas accións para complementalo, pois é algo que mostra moito interese nos visitantes e é algo moi diferencial do noso territorio, non hai outro territorio que se diferencie nesto. Entón vai nos axudar tamén a forxar, digamos, esa identidade que temos territorial. Co plan de sustentabilidade, a Mancomunidade Barbanza-Arousa quere consolidarse como un destino turístico e gastronómico de referencia, mellorando a experiencia do visitante e reforzando o tecido económico local durante todo o ano.